O fútbol é un deporte que aglutina moitos seguidores, pero no que os verdadeiros partidos a veces non se xogan no campo. Por iso, dende o Club Juventud Cambados están a organizar un torneo festival co que recadar fondos para a próxima tempada. Estamos a presentar as xornadas que organiza en realidad o Club Xuventude de Cambados coa colaboración do Concello e nestas boas instalacións e por iso que son ideais para estas actividades e o Concello de Cambados encantado de acoller e esperando que estas xornadas se desenvolvan moi ben e que o Club Juventude de Cambados poda recaudar algúns fondos que boa falta lle fan para poder afrontar a vindeira temporada. O presidente do equipo, Matías Fontán, explicou aos medios en que consistiría esta celebración que terá lugar o sábado 1 de xullo nos xardíns do Pazo Torrado en Cambados. É un pouco cunha serie de actividades, a primeira está centrada un pouco na mañá para o fútbol base, son torneos 3x3 onde todos os nenos da base van a ter o seu día de celebración un pouco. Acompañarémolo con grupos musicais tradicionais e unha serie de músicos que van vir especificamente para a data. Hai que agradecer a estes músicos de Cambados que se organicen para axudarnos un pouco. Despois hai que reseñar tamén que teremos unha carpa gastronómica onde teremos unha serie de alimentos como pulpo, mexilóns, animar un pouco a toda a xente que se pase e que colabore con nós. E a tarde tamén dicir que teremos xa un pouco o 3x3 de senior. Entonces todo o mundo que se queira inscribir terá aquí o seu sitio. Un evento no que xa hai inscritos uns 8 equipos que terá un custe de 5 euros por persoa participante e no que os interesados todavía poderán apuntarse ata o vindeiro sábado. Os que se acheguen ata os xardíns do Pazo Torrado poderán desfrutar da gastronomía, da música popular de grupos locais e, por suposto, de fútbol.